Hoxe te homenaxeaba o pasado venres a Pepe Carrillo, unha figura fundamental do sindicalismo na Coruña, segundo as palabras do delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, segundo moitísima xente máis. Afiliado ao sindicato dende o 79, comezou en comercio, despois pasou ao metal e dende os 80 como traballador e dirixente do comité da empresa da fábrica de armas significouse como defensor do tecido industrial da comarca coruñesa. Loitou pola permanencia da fábrica como fábrica de armas e a de tabacos, o seu haber sumanse éxitos como o traspaso os sergas do Hospital Militar. Pepe Carrillo, moi bo día. Hola, bo día. Sempre dende a humildade e dende o diálogo. Sí, porque os problemas hai que resolverlos dialogando, reivindicando, pero sobre todo se poden resolver dialogando, pois é cando realmente se resolve. Cando eres quen de poñer unha firma no papel, pois aí é cando queda o problema, digamos, resolto, por menos encauzado. É o difícil, o diálogo. O fácil é cerrarse en banda. Sí, ademais, cerrarse en banda e moitas veces pois levar as cousas a posturas maximalistas, que logo se convirten en irresolubles. É dicir, cando hai un conflito, o que hai que intentar é plantear sempre unha solución sensata e equilibrada, que poida chegar a acordo entre as dúas partes. Porque se parte dun principio, digamos, sagrado de peticións, pois é moi difícil. Xeralmente neste apartado do programa facemos un repaso á traxectoria, neste caso laboral, pero tamén persoal, porque sei que a Pepe Carrillo non é da Coruña, chegaches aquí con 10 anos, pois quería preguntarche por esa lembranza daquela chegada, os primeiros tempos aquí. Bueno, pois para mí a lembranza é moi agradable, porque eu nací na ditadura pola fecha de nacimiento, non? E entonces nas aldeas pois tiñas un problema, o sistema de enseñanza non existía, e as escolas prácticamente eran unitarias para moitos cativos de distintas edades, e ao acercarnos á cidade, bueno, pois aquí tiñas outras posibilidades que ali non tiñas, de aprender, de estudiar, e bueno, eso foi para nós salir, digamos, da aldea en aquel momento hacia a Coruña, pois foi un paso positivo para a nosa vida, vamos. E a chegada á escola tivo que ser, non? Sí, porque a mí sempre me gustou moito estudiar, sigo lendo, ainda que agora menos. Eu sempre fui unha persoa que me gustou andar ao lado dos maiores que eu, porque son os que sabían algo máis que eu, e eu sempre tuve moita curiosidade por aprender e por saber, non? E entonces, bueno, pois esa perspectiva en ese sentido mellorabas. E tuve a sorte que despois ao longo do tempo, pois, conocí un que fora profesor na República, que deixou a enseñanza, precisamente por culpa do franquismo, e aí empezamos a intercambiar ideas e libros, e a mitad dos libros que teño na librería, que eu tiña unha librería pequena, e tomos ou mil e moi pouco. Pero, bueno, fomos recopilando aquelas cousas que en aquel momento falaban por de libertade, de igualdade, de loita social, e aí fomos empezando a encarrilar, non? E valle collendo cariño aos movimentos asociativos, e logo xa empezou a aparecer por aí pois, o tema do sindicato, do partido, e xa empezou a vir a democracia. E, bueno, aí xa empezamos digamos, a coller un pouco de ritmo de movimento social. Ou sexa, que veu dun profe todo. Sí, porque eu non tuve a ocasión de estudiar, non salí na escola, che podo decir que fun hasta a aprender a ler, a escribir, a facer números a unha persoa que facía traxes. O sea, che digo como estaba o sistema de enseñanza ali. Claro. A estada... Facían o que podían. Claro, Claro. Nós, por exemplo, na unidade onde estaba eu, que éramos todos cativos, meu pai me había enseñado a ler e a escribir na casa, xa a primeira letras e tal. Entón, como a maestra non daba atendido a todos, me poñía a min a escribir na pizarra. Para que lle enseñara as letras aos máis pequenos, que igual éramos 25 daquela. Como eu era zurdo, pois de vez en cando me caía un cachete na orella por escribir ca esquerda. E entón tiña que mirar que man collía a tiza para poder poñer as letras na pizarra, para que os outros nenos aprender. É dicir, que foi así E, bueno, tuve a sorte de empezar con unha persoa como esta, que era unha persoa máis que tiña unha cultura moi fonda. E aí fun collendo os recortes del, non? E que che a preguntar cando comezabais a inquietude polos dereitos dos traballadores, bueno, pois de todas esas lecturas, non? Que falaban de liberdade. Sí, eu na casa, daquela non era consciente, logo que paso co tempo me din conta. Meu avolo debía andar xa ali pola esquerda porque escoitaba a Radio Pirenaica daquela.
E cando escoitaba lá na aldea cerraba a porta para que non veñan a escoitar, pois non vai a ser que o denunciar. Entón empezamos así pouco a pouco, quero dicir que meu pai non era que fora un militante, pero tamén era de esquerdas, entonces fomos fiando, non? Pouco a pouco, pois vas encamiñando a vida. De toda esa loita que son moitos anos de traxectoria, de que logros se sente Pepe Carrillo máis orgulloso? Bueno, non son logros en principio, os que máis satisfacción che dan é eses que eres capaz de conseguir que, por exemplo, unha empresa non peche, que cedes un convenio. Eu me acordo cando empezamos a negociar o de Zara Logística, que hoxe é unha multinacional, todo o que era o servicio de reparto de roupa, que a xente estaba en moi malas condicións, pois, bueno, entre eu o sea, entre o GT, comisións, e tal, fomos conseguindo que iso ao final entrara dentro do grupo, aí resolveuse o problema. Cando os traballadores do Hospital Militar, o comité de empresa foi conseguindo que as súas movilizacións e nas que eu participei moitas veces, pois que iso quedara dentro, pois tamén é unha satisfacción. E logo che quedan pois aquelas cousas que a nosa cidade podía ter e non ten, que che dan pois certa tristeza, non? Como é a fábrica de tabacos, pois a Alcoa, a fábrica de armas, toda esa tecido industrial que foi desaparecendo, pois se queda un pouco de pena porque realmente en outras comunidades autónomas como País Vasco, Navarra, esas cousas se resolven de outra maneira. Aquí en Galicia, desgraciadamente, pois con este gobernos conservadores que tivemos sempre, non hemos sido quen de ter unha política industrial nin un modelo de desarrollo da comunidade autónoma, non. E iso, bueno, pois é o que che queda aí, porque non se do tema de administración da comarca fixemos xornadas, temos documentos. Eu creo que hai documentos que temos feitos que se os collemos hoxe siguen sendo igual de válidos. Nós habíamos feito sobre o tema das xornadas industriales. Houve outra cousa que tamén me preocupou moito ao principio de estar na Unión Comarcal, que foi o tema do porto, a pérdida de capacidade de descarga de mercancías, que aí, cando eu entrei, se descargaba moito material, eso logo se foi sobre todo pesca, se foron descentralizando, e ainda que hoxe sigue sendo un porto importante, pois faltan cousas. Nada, non te preocupes. O caso é que no congreso no que Pepe Carrillo di adeus, xustamente o sindicato reclamaba que, por exemplo, a cidade das TIC incluía un plan industrial. Claro, porque, vamos a ver, o que adolece a cidade, a comarca, con todo o potencial que temos, é que tampouco temos unha área de industrialización de decir, bueno, aquí temos un parque tecnológico puntero. E nós queremos que a fábrica de armas pode serlo perfectamente, ou podía serlo. Eu creo que hai capacidade suficiente e, sobre todo, agora, nos sistemas de procesos productivos de alta capacidade, pois non sei temos cabida, quer dizer, porque hoxe mellorouse moito, maquinaria aquí, por exemplo, no tema do que é a antiga fábrica, hai todavía, e en torno ás TIC e en torno ao sector de defensa, que hoxe en día é un tema de expansión, que vai seguir por aí, desgraciadamente, porque visto como se está posicionando Estados Unidos, como está o tema geopolítico, por Europa ten que facerse independiente. Por lo tanto, aí hai campo e hai cancha para poder fazer cousas interesantes, non? E aquí estamos aí un pouco descolocados, como sempre. Están aproveitando moi ben os asturianos, que están tendo aí moito emprego sobre o tema da defensa, porque, bueno, a autonomía dali está o tanto do que se está a pasar, están aproveitando. E nos aquí, pois, estamos perdendo esas ocasións, como sempre. Son moitos anos nas contornas laborais evolucionouse, a loita sindical permitiu moito, Pepe Carrillo sempre traballou por conseguir e manter dereitos, pero tamén polas novas xeracións. Cal é a túa lectura do panorama na actualidade, as súas luces e as súas sombras dos entornos laborais e da situación que temos os empregados agora mesmo? Bueno, eu entendo que a loita sindical e laboral esa é permanente, quer decir, aquí nadie pode dar nada por sentado, se está vendo, non? Entón, eu que fago un chamamento aos mozos e ás mozas a que os dereitos hai que conquistalos. Nós todos os convenios que negociamos, todas as crisis industriales,
foi traballando conxuntamente as plantillas das empresas e non os sindicatos, é dicir, hai que ter unha conciencia de clase. E a conciencia de clase, porque a ti nadie che vai a regalar nada. Evidentemente, o capital vai defender os seus intereses e nós temos que defender os nosos. E a mellor arma que temos é a unidade dos traballadores e das traballadoras. En preparar para cousas en común, debatilas, e buscar como se solucionan os problemas, como se melloran as condicións sociolaborales. É dicir, é unha pelea permanente e hai que participar e militar nestas cousas. Se queremos que as cousas melloren. Porque o que quero facer é unha chamada á loita contra o individualismo que están intentando inculcarnos e sobre todo a través das redes sociales. Estas novas oligarquías económicas o que queren é, como foi a todo largo da historia, que era man de obra baratos e esclavos. E eu creo que os traballadores e as traballadoras non nos podemos permitir que nos consideren esclavos. E ves mimbres, Pepe, agora mesmo nos sindicatos para loitar para todo isto? Sí, eu tuve un determinado unhas dúdas de por onde iba a evolucionar a afiliación, tendo en conta a miña edad, os compañeros do meu entorno, Claro. e empresas novas como o telemarketing, por aí, ou seja, empresas novas que xurdían casi da nada. E eu me levei unha sorpresa agradable, é dicir, a xente participa, milita, temos comités de empresas, seccións sindicales, quer dizer que a xente se move. E iso é o que é unha tarea sindical que nos toca facer, os estamos ao frente do sindicato no determinado, para que a xente se siga vinculando ao sindicato. É dicir, que entendan o sindicato como unha ferramenta de defensa dos seus intereses. Tú non podes pensar que no sindicato hai unha persoa que che pode caer o mellor ou o peor. Pero ti o que necesitas é un sindicato que teña unha estrutura de que che poida dar cobertura. Independentemente que o mellor o compañero che caia un pouco mellor ou un pouco peor, que eso pode pasar. Todos somos persoas, pero é que o sindicato non somos as persoas. Eu dicía na miña despedida, a miña gestión foi, digamos, pode decir entre comillas boas, se pode decir así, pero gracias ao que estaban comigo. É dicir, eu solo non houbera feito nada, nin o fai nadie en ninguna sección sindical, nin tampouco o dueño dunha empresa. Quer dizer, se os traballadores non responden, a empresa non vai. E iso na vida é todo así. Entonces, esa labor de conciencia de grupo é o que temos que ter. Eu creo que nos rapaces novos hai mimbres. Sí. Hai mimbres, eu vexo mimbres, porque máis a maioría son moi pouco interesados, eu vexo moi, non sei, moi fáciles de estar con eles, de organizar e de facer cousas. E para toda esa xente que representa agora mesmo os seus compañeiros, os traballadores fronte ás empresas, fronte á patronal, despois de facer ti tantas protestas, tantas reunións, tantas conversacións, cal crees que é a mellor actitude cando un ten que representar os traballadores? Volvemos ao diálogo? Sí, primeiro o diálogo. Logo ter claro que queres facer un diseño, consultar con os teus compañeiros, pois cada vez pode ser a mellor estrategia para conseguir os seus objetivos. Porque nas reivindicacións hai que ter moito cuidado. É dicir, tú non podes generar unhas expectativas que non se van a dar, porque logo a xente se vai a sentir decepcionada, sabendo que ao mellor non és capaz de conseguilo, porque ao mellor nin a empresa ten capacidade para aportar esa, non sei, vamos a poñer un incremento de salario exagerado, un 10%. Pois ao mellor podes conseguir un 3 ou un 4, onde sabes que vai ser unha mentira ao final. Entonces, xoga con posibilidades reales, evidentemente para negociar que a empresa tens que ir sempre un pouco alza, porque as rebaixas xa fan eles, pero en todo caso con un criterio razonable, que che permita negociar en igualdade de condicións, e a máis que sea defendible polo representante e polos propios compañeiros. E con unidade, como dicías, e con valentía, non? Se as Sempre, cousas veñen mal dadas. E máis é que cos compañeros e compañeiras o mellor que se pode facer é as cousas que se fagan, facelas, consultalas en asamblea. É importante non firmar as espaldas ninguna, aínda que este moi ben o acordo. Aos traballadores hai que explicarlles, se firmas un acordo, explicarlle que é o que vas a firmar. A xente ten que sabelo. E en esas cousas tens que ser transparente para que a xente confíe en ti e se sinta máis informada. E eu creo que son mecanismos de traballo moi sencillos,
pero que hai que estar aí, claro. Claro. O venres, rodeado de compañeiras e compañeiros, de amigos, xente que te respecta absolutamente, como sentiches todo aquilo agora que xa pasou un pouco o poso da fin de semana e que non é a única homenaxe que tiveches? Bueno, pois moi agradecido aos compañeiros que se acordaran en ese sentido. O que pasa que eu non son moito de premios, non van pensar. Non son moito de medallas. Entonces, eu agradezco profundamente porque me fixeron un acto moi bonito, pero sobre todo porque eu me sinto, cando me dan a min, eu sinto que lle dan a un montón de xente de traballadores. O sea, de compañeros e compañeras que foron ao longo da vida pois coincidindo comigo. Eu estuve presidindo o congreso dos nosos jubilados daqui da Coruña e cando me puñeron ali o presidente da mesa e dixen, bueno, estamos aquí un montón de anos xuntos. Se os sumamos todos, menuda porrada de anos, non? Dixen, pero tamén hai un montón de experiencias, de traballo detrás de todo isto. Hai moitos ou non traballo de todos porque todos que estaban ali foron membros de seccións sindicales, comités de empresa, e tiñen as súas espadas unha historia de sindicalismo. Entonces diste, bueno, son anos, pero tamén son anos traballados, por decirlo de unha maneira. E tanto, e polos demais, ademais. E agora, retirado, homenaxeado, a que se vai a dedicar Pepe Carrillo? Pois é o de sempre. A carotar os netos de arriba abaixo, teño ali unha pequena huerta que planta algunha cousa, e pois eu son medio chapuceiro e sempre ando con cousas, eu sempre estou enredado. Que ben. Si, eu sempre teño. Eu só descanso un pouco a mediodía e despois carretera. Eu non sei parar. Pero isto de que os avós anden carretando netos ponnos un pouco as claras a situación dos pais no entorno laboral, non? Polo que tanto queda que loguitar todavía. Sí, aquí o problema que temos é que realmente os horarios en España son un desastre. E é un problema porque os pais dos nenos lles crea un problema, pero ao mesmo tempo que outro problema importante que é que non poden disfrutar deles todo o tempo que queren. É dicir, en España tiñamos que haber feito un esforzo fai moitos anos, haber empezado a sentar as bases de ter uns horarios máis equilibrados entre a vida laboral e familiar. Porque é certo que botas unha man e non pasa nada, nos encantados. Eu como abuelo encantado de botar unha man. Pero, bueno, eu vexo que a miña filla e a meu xo non gusta estar con nenos. Entonces, en ese senso ves positiva a reducción de xornada que se plantexa ou quizás habería que amoldarse, teletraballar, bueno, outro tipo de dereitos? Bueno, iso é un avance importante, iso vai a ser un precedente porque na medida en que reduce xornada concilias máis. Pero aquí queda outro paso pendiente, quedaría outro paso pendiente que había abordar, que non ten pinta que se vai a abordar agora, a corto plazo, que era a regulación dos horarios dos distintos sectores. É dicir, hai empresas que están traballando en xornadas partidas, que para min é un error total. Se han comprobado. Cando foi o do COVID, hai empresas que eran moi reacias á xornada partida. Despois do COVID empezaron a traballar en xornada intensiva e están encantados. Porque o rendimento dunha persona, para máis un punto de vista, e da experiencia que teño, é mellor en xornada continuada que en xornada partida. E as empresas, ao final, os ciudadanos nos acostumbramos a esos horarios. Cando eu traballaba no comercio, traballábamos mañá e tarde. Eu nunca tuve problema para sair a ir a comprar unha camisa ao comercio do lado, ni a ningún lado, quer dizer, compaginábamos un pouco os horarios. E iso pode facer perfectamente. Hai esa afán de ter aberto 24 horas. Iso é un delirio, porque ao final que é o que está a pasar? O diñeiro no mercado é o que hai no mercado. E non se vai a comprar máis, nin se vai vender máis, porque non hai máis diñeiro que o que hai. E se sumamos o diñeiro de todos, temos tanto. Pois iso é o que se vai a gastar ao largo do mes. Polo tanto, é igual que abres 48 horas seguidas, como 24 horas seguidas, é o mismo. O diñeiro hai o que hai. E iso é un error de estrategia, porque, ademais, non beneficia, digamos, no negocio final, non beneficia. Tes un montón de horas improductivas abertas de xente que, non sei, por poñer comercios tal. Bueno, pois eu me imagino que se colles todas as xornadas e xuntas acorta a xornada, eu estou convencido que faz. Vendes o mismo e traballas o mismo. E ter menos horas perdidas. Porque iso é cuestión de organización, é dicir, de funcionamiento. Eso se ve, onde se ve perfectamente nos traballos en serie. Sí. Aí se ve perfectamente, é dicir, o rendimento é moito máis. Tú traballas pola mañá, vas traballar pola tarde, traballas nunha oficina,
entre que encendes o ordenador e apagacho, xa vai media hora perdida. Porque veña un cliente ou dous porque non sei que horario vai. A mitad da petición de moitos clientes son chorradas. Grandes afirmacións e reflexións de Pepe Carrillo que van rematando xa porque temos que facer o noso cuestionario para pechar esta galería. Sempre preguntamos ao noso convidado ou convidada por un lugar da Coruña. Pois é un lugar da Coruña tradicional, a María Pita. Porque ali onde imos con nenos cando eran pequenos, facía un pouco de frío, dámoslle a volta aos soportales e levamos a picar algo. Perfecto, bueno, pois un local da Coruña, un lugar onde te guste estar? Bueno, nós somos moito de andar por aí adiante, o sea, nós solemos parar ali pola zona dos Viños ou por ali en algún lado, pero non un sitio específico, é dicir, non somos ambulantes en esas Moi cousas. ben, moi ben. Unha película? Bueno, a mí gustoume moito, creo que ainda falo ca muller, esa de Tom Hanks que andaba correndo, non me acordo do título. Forrest Gump. Forrest Gump. Ajá. Esa me gustou moito pola simbología de o que son as cousas. E eu dicía a muller, cantas veces corremos detrás das cousas para ao final acabar collendo unha lata de Coca-Cola. A ver, un libro. Bueno, eu os libros he lido bastantes, a mitad se me preguntan, nin me acordo xa, Bueno, claro, porque como pasan todos. os anos. A mí me gusta moito Pablo Neruda. Teño lido sobre todo de Pablo Neruda ao principio, cando xa estaba con este maestro que che dicía eu, cando empezamos naqueles tempos. Pero, bueno, a mí a literatura me gusta toda. E depois son un lector de investigación e de ciencia, destas poucas revistas que hai no mercado, que son as que realmente estou lendo agora. Vale. E para rematar agora si unha canción? A mí me gusta esa da Mina de Víctor Manuel, porque cando vemos co follón das fábricas, pois sempre cantábamos así, e íbamos por aí a tomar un viño despois das movidas, pois era o que cantábamos a veces. Pois xa temos recente que sonou aquí o vienres porque como estivo Víctor Manuel a puxemos no programa, así que a repoñemos. Pepe Carrillo, moitísimas grazas. Gracias a ti. Moitas gracias.